Benvidas á nosa unidade de didáctica 4 na materia de apoio psicosocial do ciclo medio de atención a persoas en situación de dependencia. Hoxe, nesta unidade didáctica, imos traballar aprendizaxe e motivación nas persoas en situación de dependencia. É importantísima, e veremos por qué, porque nos vai a situar primeiro onde imos traballar, en que contexto imos ter que facer as nosas intervencións e logo tamén certos detalles que penso debemos preparar para ter dentro da aula. Pois contovos un pouquiño o que vamos a ver nesta unidade didáctica. Vale, o primeiro vai ser o ser humano e a aprendizaxe, vale, que tipos de aprendizaxe imos ter, sobre todo en que contextos, non? Factores que van a influir nesa aprendizaxe, se os factores veñen dentro da persoa ou veñen fora da persoa, aprendizaxe en diferentes colectivos específicos e, por suposto, unha das cousas que nos fan prestar atención ou non a esta presentación, como é a motivación da persoa usuaria. Estes 4 puntos serán importantísimos a hora de estudiar este tema, pero nada, tampouco vos quero distraer con isto e imos pa diante. Cales poden ser ou onde nos podemos atopar os tipos de aprendizaxe? Pois podemos atopar 3 tipos de aprendizaxe. O primeiro, unha aprendizaxe formal, unha aprendizaxe non formal ou unha aprendizaxe informal. Bueno, si pensamos nunha aprendizaxe formal, igual, creo que pensar aula, nunhas cadeiras, nun sitio moito máis tranquilo do habitual, moitas veces aburrido, tamén temos que decirlo, sería o que nos entenderíamos por sistema educativo formal, non? Entón, ese sería o primer tipo de aprendizaxe. O segundo sería carácter non formal, que aquí podemos ver, e eu representei como se fose un campamento, non? Onde podemos aprender, pois, naquel momento, que non está tan institucionalizado e que, aínda que tamén ten obxectivos e ten unha finalidade educativa, esta utiliza unhas metodoloxías moito máis diversas, non é tan memorístico. E terceiro, pois teríamos unha aprendizaxe informal. Esta aprendizaxe, pois, simulei un paso de peóns, non? A hora de cruzar na rúa, que pensamos? Pode influir ou non pode influir o feito de que unha persoa que teña ao meu lado pare nun paso de peóns cando está en vermello ou cruce cando está en vermello? Pois aí falamos de educación informal, non? É importante dividir e destacar estes 3 aspectos porque non se vai a traballar do mesmo xeito en ningún deles. Pero claro, que factores poden influir no aprendizaxe? Que pensades que pode ser un factor interno ou que pensades que pode ser un factor externo? Neste caso, se pensamos en factores internos, en que podemos estar pensando? Aprendizaxe interno, pois, por suposto, estaremos pensando nas persoas, en todas aquelas características que poden facer que poda asumir dun xeito moito máis rápido, comprender dun xeito distinto ou non. Non todo o mundo aprende do mesmo xeito. Isto temos que telo claro. Nunha aula de 30 persoas é moi complicado que o ritmo sexa igual. Pode ser semellante? Pode ser. Igual non. E logo, aqueles externos, non? Que son o que podemos considerar como o contexto. Aí seguramente pensades vos en moitísimos máis dos que pode ter unha mente, non? Que esos factores internos? Pois poden ser, como decíamos previamente, biolóxicos ou psicolóxicos, e externos poden ser históricos, ambientais, socioculturais, o que fai referencia totalmente ao que é o noso contexto. Exemplos, ou pensade a hora de asimilar os factores, si é o mesmo poder estudiar nun ámbito formal na cidade de Ourense ou nun ámbito formal na cidade de Ribadeo, no mesmo ciclo, non? Vai influir ese rural, vai influir ese urbano, xa se falamos de Galicia, pero se falamos de España, coa súa amplitude, ou se falamos xa de Europa, ou se falamos de todo o mundo, non? O contexto vai a ser fundamental. Logo, a nivel interno, hasta a nosa herencia xenética, ata pois, o que pode ser o cansancio, e incluso tamén o uso das pantallas, non? Como algo que pode variar no rendemento e no aprendizaxe. E externos, hoxe en día, estamos falando dun cambio claro a nivel ambiental, a nivel
contaminación, por exemplo, a nivel de alimentación, que vai a influir sempre nesa aprendizaxe. Pensade que, e falamos ao principio, que factores poden influir na aprendizaxe en colectivos específicos? Pois como futuras técnicas de persoas, de actividades, non? De persoas con situación de dependencia, hai que potenciar e dinamizar procesos para ter a constancia, para asegurarnos, vale, que vai haber un aprendizaxe completo, que existe calidade nese proceso. Isto é importantísimo. Futuras técnicas imos ter que estruturar o noso traballo para que todos os colectivos, absolutamente todos os que traballamos, máis adiante vamos a ver un exemplo deles, podan ter esa calidade máxima. E que actividades, que requisitos deben ter esas actividades? Bueno, o primeiro, se eu teño que preparar unha situación, unha serie de actividades, por exemplo, nunha residencia de persoas con diversidade funcional de Aixiña en Ourense, pues, fundamental, primeiro, que a oferta vai a ser rica e variada, non sempre as mesmas actividades programadas, aínda que si debemos respetar pues, actividades que son propias ou características do centro, non? O impacto que pode ter, por exemplo, nunha cidade como Ourense, o Entroido, non? Como actividade de lecer. Hai que facer un análise das demandas e das necesidades, que pode facer falta, que necesitan, que demandan. Isto é importantísimo, debemos preguntarlle a xente que quere. O feito de preguntar que quere non quere decir levar a cabo esa actividade, senón adaptar esa proposta a ese grupo, a esas instalacións, vale, incluso a temporalización. Se estamos en verán, igual vai haber actividades que non vamos poder realizar, ou si. Logo temos que ter unha adaptación biopsíquico-social, o sea, todo é un conxunto e as persoas, o noso grupo non está vivindo aillado totalmente, sino que vive nunhas instalacións moi concretas, cuns horarios concretos e cun contexto moi determinado. Entón, é máis doado que pensemos en ir a ver un partido do Club Ourense Baloncesto, por poner un exemplo, en Aixiña, que queda a 5 minutos e está adaptado e podemos acudir coas cadeiras de rodas sen ningún tipo de limitación de accesibilidade a plantexarse ir a ver un partido de fútbol pois no Estadio do Couto. E finalmente as actividades teñen que ter requisito fundamental, e isto farei fincapé un pouco máis adiante, que teñen que ser motivadoras e accesibles. E aquí me gustaría saber que pensades do tema da accesibilidade, motivación fundamental, pero que é accesibilidade? O sea, temos que facer unha actividade accesible a todas as persoas, aínda que no noso grupo todas as persoas non necesiten esa accesibilidade. Se non teño persoas cegas, teño que estar adaptando as actividades. Bueno, isto é algo que me gustaría que vos preguntásedes e que o próximo día na aula podamos debatir, porque é moi importante pensar que se programo unha actividade non teño ás veces por que preguntarlle ás persoas se teñen algún tipo de diversidade funcional, por exemplo. Que beneficio pode ter favorecer estes procesos? Se nos plantexamos esta oferta rica, esta oferta que sexan actividades motivadoras, obviamente vamos a ter a resposta dos usuarios. Se é totalmente accesible, pois moito máis. Se eu podo ir a unha instalación onde sei que unha persoa cadeira de rodas pode acceder, unha persoa cega pode acceder, unha persoa xorda incluso, non? Que existan unhas adaptacións visuais para que esa persoa este pendente de toda a actividade, pois pode ser unha actividade de carácter pasivo, podemos acudir a un evento cultural ou podemos creala nós, podemos facer unha competición, por exemplo, de boche, pero tamén podemos acudir a unha obra de teatro, non? Entón, ás veces pensamos que unha persoa xorda pode ver a obra de teatro moi ben, pero pode vela, pero non pode escoitala, entón necesita ese contexto auditivo. Entón, bueno, aí falamos de accesibilidade. Me gustaría saber e coñecer a vosa opinión, e tamén me gustaría, se pensamos en que beneficios, se podedes darme algún exemplo, o vindeiro día en clase, de adaptacións que coñecedes de espectáculos culturais que pode haber na vosa cidade. E xa rematando, as necesidades e limitacións, temos que pensar que hai persoas con diversidade funcional e esa diversidade funcional é moi grande, moi variada, non falamos únicamente física, falamos sensorial, falamos auditiva, falamos visual, non? Temos tamén persoas que falamos de persoas doentes ou convalecentes, non? Que tamén
teñen demanda de actividades de apoio psicosocial, a terceira idade, non? A cal a día de hoxe sufre e está demandando moito loitar contra o edadismo, non? Porque hai certas actividades que se fan pensando en que unha persoa maior non pode facela. E logo, simplemente, o exercicio pode estar en pensar si nós, en clase, na aula, temos algún tipo de necesidade ou limitación que podamos cambiar ou mellorar, non? Isto é importantísimo porque ás veces nós que pensamos que temos unha accesibilidade total, igual podemos ter certo reparo á hora de acceder a algún servicio. Que problemas podemos conseguir para a motivación? Penso que problemas hai moitos. Ahora, que me diríades vos? Cales creedes que poden ser os problemas para conseguir a motivación nunha actividade dun grupo dentro desta unidade didáctica de apoio psicosocial, do módulo de apoio psicosocial? Bueno, eu penso ou creo que vou a deixar unha idea que temos que preguntarlle á xente que vai participar na actividade, non? Hai veces como podemos facer deporte, podemos facer xogos ao aire libre, podemos hasta xogar a videoxogos. O sea, un videoxogo pode ser unha ferramenta boísima para conseguir a motivación da xente. Non debemos criminalizar a ningunha ferramenta que podamos ter para utilizar. Importante, para ganar esta motivación necesitaremos traballar con técnicas e estrategias co usuario, non? Aquí teremos moitísimas, vale? E imos traballalas o próximo día en clase con algunha dinámica, non? Son estrategias comunicativas que melloran o clima do grupo e que favorecen, motivan a participación e o traballo cooperativo. Por tanto, para rematar, tedes que ter en conta e tedes que traer para o próximo día, porque vamos a elaborar e vamos a executar diversas técnicas de animación, técnicas de resolución de conflictos, de presentación, de autocoñecemento, de comunicación e, por suposto, de cooperación. Así que, moitas gracias pola vosa atención. Vémonos en clase. Hasta logo.